hoxe acordamos concederlle a Medalla de Ouro de Galicia a 4 galegas do exterior, que son un exemplo do compromiso de que todos os cidadáns, nacesen onde nacesen, fan medrar o seu país de destino, pero nunca esquecen a Galicia. Son 4 medallas. A primeira será para Claudia Álvarez, que é empresaria argentina de orixen galega que preside o grupo Álvarez Argüelles Hoteles. É un negocio familiar, iniciouse en Mar de Plata e agora ten hotéis por diversos puntos de América e, ademais, sigue mantendo un forte vínculo con Galicia e tamén con España a través do seu cargo como vicecónsul honoraria de España en Mar del Plata. A segunda medalla será para Beatriz Gil, que é fiscal xefe de menores no cantón suizo de Argovia. Mantén unha estreita colaboración co asociacionismo galego na cidade de Zúrich e en toda esa zona e participa activamente en actividades culturais e sociais da colectividade galega. Homenaxeada tamén Carla Angola, filla dun ourensá exiliada tras a Guerra Civil, que hoxe é unha das xornalistas máis influíntes en Venezuela, traballou 18 anos en Globovisión como presentadora na lista política, vive agora en Miami, onde dirixe a súa propia plataforma de comunicación digital na que conta con millóns de seguidores. E, por último, galardoada tamén a odontóloga brasileira Camila Fernández, unha das profesionais de odontoloxía máis reputadas no Brasil. Unha actividade científica académica moi salientable e, ademais, un estreito contacto coa súa terra de orixe. Durante anos exerceu como presidenta da Asociación de Empresarios Galegos en Río de Janeiro. Por lo tanto, estas 4 mulleres, por sí mesmas, pero sobre todo polo que representan, de integración nos seus territorios e conexión estreita coa terra da que tamén sinten que forman parte, lo que simbolizan perfectamente o cometido, o obxectivo buscado coa concesión destas medallas Galicia. Noraboa ás 4, noraboa a todo o que representan as súas familias e a colectividade galega no exterior.